Este ano facemos 20 anos facendo este evento aquí en Compostela. Eu creo que é algo importante. É importante para nós, eu creo que é importante para a cidade. Este ano podedes ver unha cousa peculiar na imaxe, unha sandía. Sen dúbida apoiamos a vida sana, a froita é importante comela. Pero esta sandía ten un significado. Esta sandía representa un movimento cultural palestino, porque non sei se sabedes que nos territorios palestinos, nos territorios ocupados, o exército de Israel, o Estado de Israel, censura o uso da bandera na cultura. É dicir, os pintores non poden utilizar a bandera, nos filmes non se podería utilizar a bandera, e este é un movimento que o que fai é, como sempre se fai, se burla a censura. Utilizan a sandía que ten os colores da bandera de Palestina. Por se algún día ides por Oriente Medio, ides por Palestina, e vedes unha sandía que seipades que é un símbolo de resistencia. Igual que Amal é un símbolo de resistencia contra a manipulación sobre o mundo árabe, porque aquí non se fala de o mundo árabe, se fala co mundo árabe. Levamos 20 anos falando do mundo árabe e solamente se un de vos, se un espectador do festival cambiou a súa forma de ver o mundo árabe, pa nós xa mereceu a pena. Moita xente me pregunta moitas veces, sobre todo os técnicos, ahora xa están acostumados, por que non subo ali arriba a presentar, porque normalmente, cando a xente fala nos festivales, fala no escenario e eu falo sempre abaixo. E falo sempre abaixo porque para mí o importante está aquí. O importante dun festival de cine non son as películas solo, sois todos vós. O cine sen público non ten sentido. A nosa loita sin vós non ten sentido. O traballo da Fundación sin vós non ten sentido. Hoxe facemos 20 anos e quero agradeceros de corazón a todos vós estar aquí connosco e facer que sexa posible unha nova edición do festival. Sin máis, como vamos un pouco tarde, hoxe temos unha presentación diferente. Hoxe non imos ver unha película, que é o habitual nun festival de cine, senón que imos escoitar un percorrido ao redor do mundo árabe e como modificou estes 20 anos dende que leva mal existindo na cidade, como mudou o mundo árabe. E para este cometido temos connosco, e vou no presentar xa para que os coitedes, un grandísimo experto do mundo árabe. Con todos vosotros, Pablo Meixe. Non vos esperabades isto, Moitas gracias a Gale por esas palabras tan bonitas. Bueno, benvidas e benvidos todos aquí a este evento, dentro da programación do Amal. Bueno, eu son Pablo Meixe, preséntome, como ben dixo Gale, son un experto en asuntos árabes. Non se nota? Bueno, hoxe va... Muchas gracias. Temos aí un señor moi animado. Hoxe, bueno, eu veño de Ordes. Bueno, ali a cultura árabe está topísimo. Coñecedes Ordes? Sí, estivestes? Gusta vos? Ni Dios, vale. Nada, hoxe, bueno, vamos a introducir xa o evento para non lidiar máis con esta introducción. Entón, compañeros, se nos podes poner xa a caricatura da primeira. No, cuidado. Cuidado. No, a siguiente. Ponme a siguiente. A ver, que a veces pasa, non? No, ostras, empezamos ben. Claro, aí, un abrazo simpático, Eco, aí está. O mundo árabe para dummies. Para dummies para domios, como Decathlon. Bueno, vamos a comentar distintos puntos e vamos a concienciar sobre o tema do mundo árabe. E eu, como experto en asuntos árabes que son, vamos a comezar con esta charla. Vale? Para empezar, o mundo árabe divídese en dous. Vale? Vamos a ver a miniatura. Xente que lle gusta o doner e xente que lle gusta o durum. Son os dous tipos de árabes. Sabíades isto? O durum... Non, verás, eso que estás poñendo aí para identificar o mundo árabe dese xeito xa vai complicar as cousas do principio, porque estás falando dunha comida que é basicamente do mundo turcómano, algúns din incluso que persa, pero de logo non é árabe. Por tanto, aí xa hai unha confusión de arranque de meter árabe e musulmán no mesmo asunto e por aí quizá a xente poida decatarse de que algo non vai ben. Claro, bueno, moitas gracias. Jesús Núñez, colaborador da Sexta, Televisión Española, Radio Nacional.
Encantado. Moitas gracias por... Bueno, non sei se había entendido, pero eu non piloto destas cousas. Pero Jesús Núñez, por sorte, temos aquí para que nos conte cousiñas ao respecto. Por favor, Jesús, senta, ponte cómodo. Que movida, Jesús Núñez, escoitei que eres de Ferrol e que eres exmilitar. A última vez que unha persoa militar de Ferrol fixo algo, non acabou moi ben a movida. Cousas que pasan. Cousas que pasan. Que curioso, non? Bueno, vou dar unha pequena presentación acerca da túa persoa, así a xente pode coñecerte mellor. Como dixen antes, colaboras en Radio Nacional, da Sexta, en Diario.es, Televisión Española, e tamén és o codirector do Instituto de Estudos sobre Conflitos e Acción Humanitaria. Pouco currículo, tes ti? Bueno, acumular años, xa chegarás. Bastante máis adiante, me parece. Bueno, como podes ver, estou bastante perdido alrededor do mundo árabe, porque, bueno, a xente aquí en Occidente adoitamos equivocamente, non? A relacionar o mundo árabe, a xente árabe, con estereotipos, non? Por exemplo, temos 4 exemplos, vamos a lanzar a primeira. Vale, Aladín, este mundo así de fantasía, película da nosa infancia para moita xente. Vamos ver o seguinte. O seguinte, aí está. Bueno, empezamos fuerte. Os terroristas, tamén un tema moi sensible, por suposto. Vamos ca seguinte. Aí está, o Animal Lover. Fíjate que hasta ten mascarilla o camelo, E este é o peor de todos, que é o presidente do Paris Saint-Germain. Este roubounos a Mbappé. A xente está moi enfadada, Jesús. Desde logo que sí, pero claro, con estereotipos dese xeito podemos levar a confusión tamén a xente, porque, en fin, amantes dos animais hai en outros sitios, xente como presidente do Paris Saint-Germain tamén, sin ter que levar turbante, nin ser árabe tampouco, por lo tanto, non é algo que represente, dende logo, ningún dos que tes posto aí a realidade do mundo árabe-musulmán, que é bastante máis diversa, bastante máis complexa, desde logo, pero que, efectivamente, o que temos que recoñecer é que, hoxe en día, son estereotipos que basanse, do meu punto de vista, tanto en ignorancia, en moitos casos, de que é a realidade, pero tamén temos que ter en conta que son estereotipos fabricados por xente que ten un interés concreto en transmitir unha imaxe do mundo musulmán e do mundo árabe máis en concreto, basicamente negativa. Vamos acumulando ese tipo de estereotipos. Claro, entendo. Vemos aquí en pantalla 2 termos que moita xente adoita relacionar, adoita moitas veces entremezclar. Cal vendría a ser a diferencia primordial entre o árabe e o musulmán? Creo que ese é prácticamente o principio do asunto para desfacer entortos tamén. Cando pensamos en árabes, basicamente é un concepto étnico que define a día de hoxe ao redor duns algo máis de 400 millóns de persoas. E, por tanto, dende ese punto de vista, hai unha confusión en moitos casos, he visto tamén desde o punto de vista de España, por unha historia concreta de séculos xa acumulada, que leva a pensar que todo o mundo que practica ou que se sinte creyente na fe do Islán é árabe tamén. A confusión pode ter sentido cando pensamos no arranque, porque no arranque, no século VII da era cristián, é certo que nace o Islán en un territorio moi concreto que está poboado por tribus árabes. E, por tanto, aí podemos pensar que no arranque musulmán e árabe podía ser a mesma cousa. Bueno, na medida que algúns desas xentes toman esa nova idea, esa nova creencia, con Mahoma como profeta. Por lo tanto, cando falamos de árabes, falamos de etnia, e cando falamos de musulmáns, falamos dunha civilización, dunha cultura, dunha religión, se queremos, o Islán, evidentemente, como concepto principal. De tal xeito que non todos os árabes son musulmáns. Pensemos, por exemplo, en Belén, a cidade de Belén, é algo que, dentro do mundo cristián, recoñecemos de inmediato. Bueno, pois hai árabes palestinos que son cristiáns, e ao revés, hai musulmáns que non son árabes, que pertenecen a outras etnias completamente distintas, por falar dos kurdos, por decir unha delas, unha das moitas que hai. Claro, ten todo sentido, non? Vemos aquí na imaxe o conxunto de países que se consideran árabes, países árabes. E se vemos na seguinte, vemos a diferencia cos países musulmáns que están xa en verde máis claro. E chame moito a atención porque a veces fíxate que hai países en Europa, Albania, temos tamén ali en Asia, temos a Indonesia, curiosamente. Temos tamén, creo que, as estadísticas de datos demográficos de toda a población.
E fíxate a cantidade de xente, Jesús, que eu isto non o sabía, a cantidade de xente que hai musulmán en Asia. Dende logo, de feito, o primeiro país do mundo no ámbito musulmán é Indonesia. Indonesia. Non ten nada de árabe, está ben lonxe daqui. Bastante máis, non? Indo ao segundo, India. Hai moita xente que aos indios, aos casi 1.400 millóns de persoas que viven na India, chamanlle hindúes, cando eso é un erro, claro, porque hindúes son os que practican o hinduismo, pero un 11 ou 12% de todos os indios son musulmáns. E iso fai de India o segundo país en número de xente que podemos identificar como musulmán. Para chegar dentro de toda esa variedade, para chegar ao primeiro país árabe en términos demográficos, vamos hasta Egipto, que ten un poquinho máis de 100 millóns de persoas. Por lo tanto, antes de eso hai outros países que, sin ser árabes, son musulmáns e, efectivamente, con esas cifras podemos aclararnos. Ao redor de 1.600 millóns de persoas en este planeta podemos identificarlos como musulmáns. E deles, como dixen antes, algo máis de 400 son árabes. Bueno, cando pensamos en términos políticos desta realidade, países árabes son 22, están integrados todos eles na chamada Liga Árabe, ese é, polo tanto, a seña de identidade política na que podemos ver reflexado esa realidade. En cambio, cando vamos ao mundo musulmán, é a Organización para a Cooperación Islámica que o representa. E aí falamos de 56 países. Quero decir que se no mundo hai ao redor de uns 200 países, pois vemos que algo máis da cuarta parte de todos eles teñen como seña de identidade o Islán. Eso representa o mundo musulmán. E, efectivamente, incluso en Europa, como vemos aí tamén, algo máis de 43 millóns de persoas viven permanentemente en Europa e teñen ese signo de identidade. Por lo tanto, non é nada alleo, evidentemente, a realidade nin de España, en ningún caso, nin tampouco do resto de Europa. Sí, sí. Se facemos caso á gráfica, están todos en Noruega, deben ter un frío. Bueno, toda Europa, toda Europa. Curiosamente, como tamén descubrimos cousas sobre os musulmáns, tamén hai xente que nos sorprende saber que é musulmán. Vale? Vamos a ver unha imaxe de xente coñecida que resulta que son musulmáns, que se cadra algúns de vos vos estén sorprendendo. Temos arriba á dereita a Shaquille O'Neal, xogador de baloncesto. Xusto debaixo temos a Lindsay Lohan, que ten un cursor no ollo porque tuvo un problema de salud. Puxeronlle un parche con forma de cursor, sabes? Xusto no centro temos a Mike Tyson, boxeador, moi coñecido tamén. Aquí abaixo á esquerda, os madridistas seguro que o coñecen, recente gañador do Balón de Ouro, Karim Benzema. E xusto arriba temos a Shirmans Hadid, vale? Modelos e creadoras de contido. Claro, Jesús, eu, cando vexo a Shirmans Hadid, a xente non adoita, cando visualizas unha muller musulmán, non adoitas visualizar a Shirmans Hadid, non? Dende logo que non, pero fíjate tamén outro exemplo, o Benzema, porque é un clásico tamén, depende para que. Vémolo tamén cando ven algún jeque árabe a Marbella. Si ven un jeque árabe a Marbella, é un tipo interesante, un tipo inteligente, un tipo moderno, que deixa moitos cartos polo camiño. Si chega en patera, é o moro que ven aquí. Pois con Benzema pasa algo parecido. Si mete gol, é un xogador dos nosos, se non mete gol é un musulmán que non se pode esperar moito del, porque en realidad xa se sabe como son, salvaxes, violentos, terroristas moitos deles. Evidentemente isto rompe claramente esa imaxe. Exactamente. Moi ben dito eso que comentas aí. Por suposto, cando pensamos nunha muller musulmán, a diferencia das irmás Hadid, bueno, moita xente o que pensa é, vamos ver a imaxe, pois aí o tes, unha muller musulmán, Jesús. Mexe, no. Como que unha muller musulmán? ¿No? Que é a Virxe María, mexe. Bueno, pero tengo... Bueno, vamos ver a seguinte, a ver se acertamos. Veña, aí está, musulmán, está así, non? Pois tampouco. Que é logo? Pero, a ver, que se é unha xudía ultra-ortodoxa. Ai, xudía? Vai xudía, vai cuberta, se non levara eso, seguramente levaría unha peluca, porque non pode levar o seu pelo, na medida que o pelo é unha tentación para os homes, según como eles entenden as cousas, por lo tanto, ten que ir cuberta tamén, esa é a razón pola que, en este caso, xa digo, xudía, o sea que de momento, musulmán, nin unha nin outra. Non estamos aceptando. Vamos que a seguinte a ver se é musulmán. Aí está, esa é musulmana, Ten o pelo, vistes? Non enseña o pelo, eso é por ser religioso, seguro. Bueno, isto debe ser cousa de Gale. De onde sacache desa foto de miña aboa? O sea, como que... É que igual é musulmana e non sabías. A ver se vou resultar que son musulmán. Claro que lle mola Mahoma a tua abuela. Bueno. No, como veu Almanzor, como cando veu por aquí, a ver, igual deixou algo tamén polo camiño, pero vamos, non ten pinta de musulmana. Non ten pinta de musulmana. Vamos que a seguinte, a ver si... Esta debe ser.
esta debe ser, non? Bueno, xa vamos chegando. Vamos chegando, Vamos chegando. O sea, Esta sí. esa é unha das formas en que podemos identificar unha muller musulmán co velo ou co hijab, que é unha das modalidades que poden levar, máis, en fin, sería entrar en detalles de máis tapada, menos tapada, pero vale, aí sí que chegamos a eso. Pero incluso esa tampouco representa o tipo habitual con que ese estereotipo negativo trata de presentar moitas veces a muller musulmana. Efectivamente, non? Independentemente pola súa cultura ou como foi educada, a veces cubren o pelo, a veces prefieren non facelo. Como en tantas outras culturas, con cuestións que teñen que ver desde climatoloxía, por un lado, hasta eso, creencias religiosas que dan a entender que eso é máis modesto, e tamén eso que antes comentaba da muller xudía ultraortodoxa, que é entender que a muller para uns é pecado vivo e, por lo tanto, hai que tapala, hai que cubrila para que non tente aos homes, que é esa visión clásica que, como podemos ver, atravesa moitas culturas, non ten nada que ver especificamente co Islán, como se fora a única que ten ese tipo de lectura ou ese tipo de interpretación. Claro, ten todo sentido. Pois, curiosamente, con este tipo de estereotipos que se adoitan atribuir á xente musulmán, pois surxen moitos máis, non só o tema do velo, e podemos enfocalo co tema dos memes, non? Que tan ao pé do día está nesta xeración. Así que vamos ver algúns memes acerca dos musulmáns que se quedan son un tanto sensibles. Cando un amigo musulmán te invita a cear, e temos a un TEDx, un experto en explosivos, ceando con... Algún ainda o pillou agora. O chiste, escoitaste? Claro, por moito que se queira poñer aí que hai comida, que hai xente sentada, evidentemente a mensaxe que transmite non é nada positiva, non é nada tranquilizadora. Claro, acerca do estereotipo, non? Que está reflexando. Vamos co seguinte, Neve. Tío, antes inmolabas. Sí, aí estamos tocando xa límites que poden ser un tanto preocupantes, dependendo como se queira interpretar. Sí, Evidentemente, estamos en este caso con Ayman al-Zawahiri, que era o sucesor de Osama Bin Laden ao frente de Al-Qaeda, da principal rede terrorista que coñece o mundo destes últimos 30 anos xa. E, por tanto, xogar con estas cousas pode acabar tendo consecuencias tamén. Case nada, Así suave. Vamos ca seguinte, outro meme que temos por aquí. Porque aquí temos, amigas e amigos, un póster de propaganda nazi da Segunda Guerra Mundial que se facía para estigmatizar aos xudeus, ao povo xudío. Evidentemente, foi outra situación completamente distinta, noutra época, que pois acabaría co Holocausto, e non estamos dicindo que se podan comparar, ao fin e ao cabo son viñetas que de humor de mellor ou de peor gusto, non deixa de ser humor gráfico, pero é verdade que cando se busca eliminar sistemáticamente a un pobo, o primeiro que tens que facer é deshumanizalo, non? Convencer a xente de que ese pobo non merece a pena. ¿no? Estigmatizalo desta maneira. Eu penso que sea a clave en este caso, porque efectivamente a deshumanización é parte do proceso. A literatura sobre o tema dá a entender sempre que matar a un ser humano é unha cousa moi complicada. E, por lo tanto, parte do proceso é quitarlle esa humanidade. A partir de que sea un obxecto, podes, por diferentes razóns, destruir ese obxecto. Por lo tanto, forma parte do proceso. De tal xeito que incluso estas cuestións que poden parecer absolutamente inocentes, simplemente buscando a sonrisa ou a carcajada en algún caso, dependendo de como se usen, poden ter consecuencias, como decía, moi peligrosas, porque poden levar a un fenómeno no que estamos metidos que é a radicalización. Individuos que acaban vendo efectivamente que se a mí me vai mal, alguén ten que ter a culpa. E se vamos dirixindo a esa xente cara a estos estereotipos, poden acabar entendendo que son esos, os musulmáns, os que teñen a culpa de que ele lle vaya mal. E, por tanto, xa digo, xogar con isto, como mínimo, eu diría moita cautela para xogar con memes, para xogar con calquer cousa que alimente estereotipos negativos sobre outra civilización, outra cultura, outro povo. Todo se trata, ao final, basarse no respeto, ¿no? Ainda que sea comedia. Bueno, pois estereotipos como estes, do tipo musulmán, terrorista, sempre levan o velo, son malas persoas, é algo que intentamos desmontar aquí no Festival de Amal, que xa leva 20 anos. Así que vamos facer un pequeno vídeo introductorio para comenzar xa, por fin, con esta charla. The Afghanistan freedom fighters, there's a man here whose wife was killed in front of their 2 children.
Should I let myself go? of the Islamic Union of Mujahideen of Afghanistan and other members of his distinguished delegation. Is his love strong enough for my heart's protection? Good morning. 64 degrees at 8 o'clock. It's Tuesday, September 11th. I'm Lee Harris. Here's what's happening. It's primary day in the polls. Con dinero saudí y estadounidense, Bin Laden reclutó y formó sus grupos paramilitares. Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward. And freedom will be defended. Bueno, as Torres Xemelgas, un suceso que marcou fortemente a nivel histórico, social, por suposto, a historia recente, mundial, eu diría. Eu creo que todos nos acordamos do que estábamos facendo cando nos enteramos deste accidente, non? Ti que estabas facendo, Jesús? En este caso, volvendo da universidade, de ter xa clases esa mesma mañán, pero está claro, a partir do momento que alguén me informa de o que está ocurrindo, do que se está vendo na televisión, o día cambia completamente, non somente polo impacto que supón que me deixa xa colgado desas imaxes, sino tamén porque medios de comunicación empezan a chamar preguntando por análisis, por contexto de como se pode entender eso, que claramente, como dis, cambia o mundo radicalmente desde entón hasta hoxe. E que, por tanto, supón un punto de partida dun período ben oscuro cando pensábamos nos anos 90 que xa estaba terminada a Guerra Fría, que as cousas iban a ir a millor, e eso cambia radicalmente outra vez hacia a oscuridade na que en boa medida seguimos todavía a día de hoxe. Imagino, non? Imagino. Incluso eu lembro que eu tiña 8 anos, 2001, e non me enterei cando foi precisamente o suceso. Acórdome cando miña nai me recolleu do colexio, estaba Blanca, e conduciu o coche completamente en silencio. Mas que pasa, non? Chegamos a casa e seguimos vendo a televisión, e creo que foi a primeira vez que vin o telediario, non? Con 8 anos. Só me interesaba a min Bob Esponja. Outro debate. Pero claro, alrededor de todo isto do 11 de setembro hai moitas preguntas. Quen foi realmente o culpable do 11S? Evidentemente, a día de hoxe todavía temos zonas oscuras que quedan por aclarar algún día se desclasifican documentos que poden, xa digo, aportar luz sobre o que pasou entón. O que podemos ver en parte das imaxes que veíamos xa está explicado. En fin, para os que non sabemos árabe, aprendimos algunhas palabras. Unha delas por boca de Ronald Reagan, presidente en aquel momento xa nos anos 80. No ano 79, cando a Unión Soviética invade Afganistán, e aí estamos nun contexto concreto no que Estados Unidos reacciona. Como Afganistán non é tan importante para os seus intereses vitais, o que fai é mandar activar o que podíamos chamar carne de cañón local. Quen son? Os mujahidín. Mujahidín, os que van a morrer pola jihad, como eran dos nosos occidentales, chamámoslle luchadores pola libertad, que daba máis bonito, evidentemente. Por tanto, Estados Unidos encárgase de alimentar, de instruir, de equipar, de armar a esos chavales básicamente afganos que vai a convertir nos instrumentos que intentan complicarlle a vida aos soviéticos. Consígueno, no ano 89, os soviéticos abandonan xa Afganistán, estamos a punto do fin da Guerra Fría, e ese mismo Afganistán o que queda nun contexto de loita de todos contra todos, pelexando polo control en Kabul, e tamén en ese mesmo contexto no que poucos anos despois, nos anos 90, cando desaparece a Unión Soviética e, polo tanto, aparecen novos países, fundamentalmente no Asia Central, aí hai moito petróleo, aí hai moito gas. E, polo tanto, como vamos facer para sacar ese gas e ese petróleo? O que calcula Occidente con Estados Unidos á cabeza é se o sacamos por Afganistán. Se o sacamos por Afganistán, que utilizamos, polo tanto, como vía de tránsito para que eses gasoductos e esos oleoductos poidan chegar hasta Pakistán e daí xa o sacamos ao Océano Índico.
Bueno, pois para pacificar Afganistán, non para pelear porque as mulleres en Afganistán vivan mellor, non para estabilizar o país, non para democratizar o país, para convertilo en un sitio polo que poida transitar ese gas e ese petróleo, entramos e aprendemos unha segunda palabra, talibán. Os chavales que, escapando desa guerra que había no seu país, volveron outra vez a refuxiarse fundamentalmente en zonas de Pakistán, que volven outra vez a Estados Unidos a armar, a instruir e a apoiar, económicamente tamén, para que fagan o traballo que en solamente 2 anos consiguen controlar novamente todo Afganistán. Claro. E hai un nome coñecido dentro destas persoas. Evidentemente, porque un dos que se apunta a esa historieta é un tal Osama Bin Laden. Osama Bin Laden, aí está, o main character. Por darche envidia un pouco, Osama Bin Laden é o 17º fillo de 54 irmáns que tuvo seu pai, que era de origen yemení, pero que fixo moitos cartos traballando para a monarquía saudí, unha monarquía que non é precisamente das máis presentables que podemos ter no planeta. 54 fillos, con diferentes mulleres, evidentemente, que, en definitiva, levan a que ese home, que era un clásico playboy, unha palabra que ahora non se utiliza, pero que entón sí que se utilizaba, en un momento determinado, reconvírtese en un líder radicalizado e que apúntase tamén á loita en Afganistán. Por lo tanto, Bin Laden traballou ao lado de Occidente, sí, claro, porque era parte dos instrumentos que utilizaba Estados Unidos co apoio de Pakistán e o apoio da Arabia Saudí para intentar pacificar ese territorio. E daquelo ven o que logo vamos a ver, do que logo vai a suceder que nos trae hasta hoxe, con Al-Qaeda incluída. Ou seja que Osama Bin Laden, claro, a raíz do tema do 11 de setembro, aumentouse moitísimo a seguridade nos aeroportos, e agora a culpa de que eu teña que pagar 6 euros por unha botella de agua, porque non podo levala de fora, é por Osama Bin Laden, e que me teña que despelotar ali, que teño que sacar o cinto, que sempre me caen os pantalóns. Tamén é Osama Bin Laden? Non é unha lectura equivocada, porque eu creo que estamos recoñecendo con eso unha derrota frente aos terroristas, porque eles conseguiron, a partir dese 11 de setembro, con Bush, fillo, á cabeza, ponse en marcha o que se chama a guerra contra o terror. É dicir, responder a unha ameaza como a do terrorismo a través de instrumentos militares e a través, basicamente, tamén nos nosos propios territorios, dun recorte de dereitos. É dicir, entramos nunha dinámica clara, democracias tan asentadas como a democracia británica e todos nós, entramos en un proceso que leva a que hoxe en día haxa un recorte nos nosos dereitos fundamentais porque entendemos que a nosa seguridade está en peligro. E con esa excusa, a excusa de que estou intentando protexer a túa seguridade e, polo tanto, tes que ceder liberdade, en ese sentido é no que chegamos a esas aberracións nos aeroportos, a auga que ti dis, e, evidentemente, todo eso sin resolver o problema do terrorismo. A ameaza sigue estando aí. Claro, en vez de atacar a raíz, atácase simplemente ao... Porque, efectivamente, porque o asunto é que a resposta que se ten dado hasta ahora a esa ameaza é basicamente militar. E os exércitos, por moi ben que o podían facer en un momento determinado, simplemente non teñen capacidade para atender a esas raíces. E as raíces son sociais, políticas, económicas, o sea, dependen de situacións nas que, con ese caldo de cultivo, alguén pode radicalizarse hasta o punto de pensar que a través da vía violenta, da vía terrorista, pode resolver os seus problemas e cambiar o mundo. Entendo. É certo que perdimos liberdades a hora de viaxar, sobre todo nos aeroportos, pero tamén é certo que outra xente pasou no moito peor. Vamos ver o seguinte vídeo. Let's look at one. This one is about a weapons munition facility, a facility that holds ammunition at a place called Taji. El régimen iraquí tiene armas de destrucción masiva. ¿Eso usted está seguro? Puede estar usted seguro, y pueden estar seguros todas las personas que nos ven, que les estoy diciendo la verdad. All the fighting, and all the dying, the bleeding, and the building, and the training, and the partnering, all of it has led to this moment of success.
أنا لا زلت أؤمن أن التيار منضبط ومطيع ولذلك خلال 60 دقيقة إذا لم ينسحب حتى من الاعتصام أمام البرلمان فأنا أبرأ حتى من التيار. What does this kind of violence and turmoil do to everyday citizens in Iraq? It creates a culture of fear. Bueno, primero Afganistán, ahora Irak. Esto están entrando en todos lados como si fuera Call of Duty. ¿Qué está pasando aquí, Jesús? Dende logo, nada bo, porque sin rematar o traballo en Afganistán, é dicir, Estados Unidos tuvo un erro estratégico enorme, confundeu a desaparición do inimigo, Al-Qaeda, basicamente, o réxime talibán, ca derrota dese enemigo. O que fixeron foi simplemente desaparecer, entendendo, como decían os talibán que ahora volveron ao poder en Afganistán, vos tedelo o reloxo, nós temos o tempo. E acabaredes marchando daqui, e nos volveremos outra vez. E, por tanto, non se arreglou nada en Afganistán e abreuse un segundo capítulo en Irak que tamén con consecuencias dramáticas, tendo en conta, as imaxes en este caso son bastante claras, porque aportan polo menos dúas cousas. Vemos un tal Saddam Hussein que pintamos de monstro que non había forma de controlar. Pero era o mismo Saddam Hussein que, primeiro, foi o noso socio, foi o noso aliado. Claro. É dicir, para intentar frenar a revolución islámica de Irán, co Ayatollah Khomeini, que tamén podemos lembrar, porque é outro personaxe famoso desta historia, en ese momento Saddam Hussein foi un instrumento que apoyamos económicamente, apoyamos Occidente, apoyamos económicamente, apoyamos militarmente para intentar botar abaixo a ameaza de un Irán que non quería aceptar o seu papel no xogo. Non somente non se conseguiu, sino que ademais Saddam Hussein xa crecido intentou desarrollar a súa propia axenda e por eso foi por Kuwait e por eso, se non se lle para os pés, iría seguramente a por Arabia Saudí. Bueno, pois ese en un momento determinado é un monstro, hai que eliminalo. Entón, hai que buscar unha excusa para eliminalo. Díxose que o 11 de setembro era cousa tamén de Saddam Hussein, non había ninguna proba. Aí, cando vemos un primeiro ministro español falando de... Créame, eu digo a verdade, todo o mundo pode entenderlo. Chegaron a aparecer esas armas de destrucción masiva? No, hai unha primeira imaxe moi tráxica en realidad. Colin Powell, cando lo vemos aí ao principio, é o secretario de Estado de Estados Unidos, el vai ao Consello de Seguridade para intentar demostrar que Saddam Hussein, segundo argumento que utilizaron, ten armas de destrucción masiva. Eleva un frasquiño, como se te levaras un poquinho de agua, e enseña ao mundo en ese frasquiño, estas son armas de destrucción masiva que ten Saddam Hussein, por lo tanto, temos que atacar porque senón vai reventar o mundo. Era unha clara mentira, igual que era mentira os argumentos do trío das Azores, o famoso trío das Azores, con Aznar incluído, pero era igual, porque o que se trataba basicamente era de seguir adiante cunha guerra contra o terror que tiña como primeiros capítulos claros Afganistán, Irak, Irán, Libia. Esos eran xa cousas que estaban máis ou menos calculadas, pero como lle saleu tan mal o asunto, empezando por Afganistán e a seguinte por Irak, pois aí tuvo que parar o asunto porque xa nin siquiera Estados Unidos, con todo o poder militar que ten, tiña capacidade para poder abrir outro frente e irse por Irán. Conclusión, Afganistán non está nin estabilizado, moito menos democratizado, Irak é un desastre e Irán sigue co mismo réximen que tiña, por lo tanto, en ningún caso poden sumar ningún resultado positivo a esa guerra contra o terror. E, mentras tanto, como digo, recorte de libertades e, mentras tanto, como digo, terrorismo ao redor do mundo. Curioso, ¿no? Que Saddam Hussein, que por certo ten bigote. A mellor hai unha relación entre o bigote e ser malo. Temos un exemplo, creo. Vou ver aquí, aí está. Temos a Saddam Hussein, temos ali a señor Hitler, que creo que ten Photoshop. Wow, está moi guapo aí. Está Bin Laden, está Stalin tamén, pero está o peor de todos. Sabes quen é, non? Vamos a velo. Aí o tedes. Este é o peor de todo. Rompeu o corazón a María Teresa Campos. Por aí non pasamos, Bigote a Rosset. Nunca máis. Eso sí que é terrorismo. Bueno. Dito isto, falando de terrorismo, vaya cambio de blog que temos aquí, suaviño. Falando de terrorismo, Jesús, ahora entramos nun tema complexo, que despois do 11S apareceu pois, unha morea de grupos de terroristas que moita xente lle chama terrorismo islámico. Ese é outra vez, ese é un tipo de concepto que claramente temos que
senón evitar, polo menos, entender o que quere decir. Hai algo que os que temos xa unha idade, outra vez facendo aquí, marcando diferencias, evidentemente, de xeneracións, enseñándonos no seu día que aquí en España non deberíamos decir terrorismo vasco, cando tiñamos o problema de ETA. Porque se ti dis terrorismo vasco, consciente ou inconscientemente, estás xuntando a identidade dun pobo, o pobo vasco en este caso, con unha actividade violenta terrorista. Por lo tanto, polo menos potencialmente, todos os vascos son terroristas. Se ti xuntas terrorismo e islán, evidentemente estás dicindo que 1.600 millóns de persoas, potencialmente ou menos, son terroristas. Por lo tanto, deberíamos escapar desa denominación, dende o meu punto de vista, polo menos, sin que eso nos leve a, tampouco, xogando cos extremos, a que non hai nada de violencia no mundo islámico. Non se trata de idealizar ou de sacralizar, pero non se trata un pouco de demonizar de maneira colectiva como se fai simplemente con esa expresión. Entendo. Entón, como, se non podemos usar o termo terrorismo islámico, que termo poderíamos denominar para falar, por exemplo, da Daesh? Si queremos ser asépticos, para non mollarnos en ningún sentido, terrorismo internacional. Porque dentro do terrorismo internacional temos ao redor de uns 260 grupos terroristas que entran dentro desa clasificación, que poden estar conectados ideolóxicamente, incluso religiosamente, con historias moi distintas. Por tanto, non é propio do Islán únicamente e exclusivamente. Se queremos ir un pouco máis alá para que dentro desos 260 falemos dos que teñen de algún xeito raíz islámica no sentido de que eles utilizan para xustificar o que fan, buscan referencias islámicas de forma selectiva. Entón falaríamos habitualmente de terrorismo yihadista. E aí, unha vez máis, Al-Qaeda e Daesh son as referencias principais, tendo en conta que son paraguas baixo os que están moitos grupos, outra vez con nomes moi distintos. Ten sentido, ten sentido. Bueno, a raíz de todo este tema dos grupos terroristas, yihadistas, moita xente dice, onde sacan os motivos, no, para cometer estes atentados? Porque Jesús, teño que decir que ao mellor sácanos de algún sitio que pode ser, por exemplo, o libro sagrado do Islam, que é o Corán. Porque é un libro moi violento. Vamos a ver unhas frases que salen no Corán. Se unha moza casa sen ser virxe, morrerá a pedrada. E abaixo dice, se dous homes se deitan xuntos, os dous morrerán. A min isto non me parece moi respetuoso. De onde dis que sacache eso? Do Corán. Do Corán, non? Sí. Ti sabes o que é o Deuteronomio? Como? Deuteronomio. Iso é, creo que é o conserje de aquí do Teatro Principal. É un dos libros da Biblia. Ah, sí? Sí. Ah, isto é da Biblia? Iso é da Biblia. Ah, bueno, quedei algo mal daquela. E do Corán, entonces, que alguna cousa que sería do Corán? Claro, tampouco podemos idealizar, ou polo menos eu trato de non idealizar ninguna cousa nin a outra, pero temos que ter en conta, habitualmente falemos desas referencias, as religións do libro, é dicir, o xudaísmo, o cristianismo e o islán, en orden, digamos, cronolóxico. O que levamos feito a humanidade a partir desos libros que algúns consideran palabras dos seus dioses, outros consideran, obviamente, obra de seres humanos que tratan de regular determinadas cousas, o que sacamos de aí, dependendo da lectura selectiva que fagas, podes topar en calquer versículo da Biblia ou en calquera leia do Corán ou en calquera das cousas que di a Torá xudía, blanco e negro. Vale para todo. Quero dicir, ti podes... A min, polo menos, resulta-me imposible hoxe en día, todavía, intentando coñecer algo destes asuntos, eu non consigo clasificar as tres que acabo de citar en términos de cal delas é máis feminista, cal delas é máis pacifista. Porque na Biblia podes atopar un versículo que di que tes que matar o que non pensa como a ti, e outra que tes que decir que tes que ofrecer a túa mejilla cando alguén che dá un golpe. Pois o Corán, efectivamente, topamos o mismo. Logo, non hai en ese sentido unha religión islámica que é por definición violenta e unha religión cristián que é por definición pacifista. Non hai tal cousa. O que hai son uns textos que, xa digo, algúns poden tomar máis en serio, outros menos, e que cada un utiliza históricamente tamén en unha evolución que fai poñer o énfasis en un aspecto ou en outro para a partir de aí, en definitiva, impoñer o poder. Hai que entender claramente que a religión é un instrumento de poder, entre outras cousas, que é moi, evidentemente, moi querido por moitos gobernantes. Sí, utilízano, non? Na súa estrategia política. Podemos ver ahora mismo a Putin, non sei se tedes visto alguna imaxen de Putin ahora mismo, Putin, que algúns siguen pensando que é comunista,
co patriarca Kiril, o patriarca da Iglesia Ortodoxa, non sale do seu carón, o sea, está todo o día ao lado del, entendendo que na medida que a religión sírvelle para legitimar o seu poder, evidentemente iso é un matrimonio de conveniencia moi apetecible. Pero eso que topamos na Iglesia Ortodoxa que acabo de citar, podemos velo en calquera outra. Entendo, entendo. Bueno, temos aquí outra frase: se matan a un inocente, matan a toda a humanidade, non? Unha frase moi válida. Eso que é do Corán tamén. E esta penso que sí que é, Sí. Aquí creo que sí que acertamos. Ben. O sea que ao final Sí, sacamos señor. a moralexa de cualquier libro descontextualizado, podemos sacar cosas boas ou cosas malas. Efectivamente, ese é o Corán, pero xa digo, podemos atopar eso e o contrario como en calquera dos outros dous. Efectivamente. Bueno, a raíz de toda a ameaza terrorista, ¿no? que tanta xente ten na cabeza, temos tamén unha gráfica acerca dos riscos para a saúde, riscos que poden ser mortais, ¿no? Por exemplo, distintos accidentes, enfermidades e demais. O que percibimos, que é o risco real, é pois o que realmente é unha ameaza para a nosa saúde, ¿no? Temos, por exemplo, o que máis destaca é o ataque terrorista, o risco percibido de un ataque terrorista, especialmente xusto despois de que suceda un, como por exemplo pasou na Ramblas en Barcelona, xente tiña moito medo e que na súa cidade tamén iba a pasar algo así. E fíxate, o circuliño de abaixo, que pequeniño, ese é o risco real de morrer por atentado terrorista. Temos exemplos tamén opostos, por exemplo, no caso dos golpes de calor ou do cancro, do cáncer, aí o temos que o risco percibido é un pouco maior, pero o risco real é moito maior, non? É unha ameaza moito máis grande na nosa saúde. Aquí podemos sacar tamén unha moralexa que é, a pesar de que se destinan moitos fondos, tanto gobernos como asociacións, destinan moitos fondos á loita antiterrorista, supostamente, que despois acaba causando máis sufrimento, podíanse destinar eses fondos á investigación contra o cancro e ao final do día íbanse acabar salvando máis vidas, non? Dende logo, creo que ten moito sentido parar un momentiño en esta gráfica, porque insiste en cuestións que teñemos que acabamos de falar. Por exemplo, dende o meu punto de vista, o terrorismo é unha realidade. É dicir, que hai xente e grupos con capacidade e con vontade para matar, non podemos ter ninguna dúda sobre eso. E, por tanto, o terrorismo é unha ameaza real. Ahora ben, está sobredimensionada. É dicir, dende ese 11 de setembro que comentamos antes, o que vemos é que se vai creando, e iso é creación artificial, vaise creando unha percepción de que estás ameazado permanentemente por un atentado terrorista, cando vemos a realidade de que a probabilidade de que morras por un atentado terrorista é mínima, sin embargo a percepción está aí. Por qué? Porque se conseguiu inocular esa idea xa nas nosas cabezas. E, por tanto, desde ese punto de vista, logo é máis fácil xustificar a vía militarista, que é a que define basicamente os últimos 20 anos, con incrementos constantes dos gastos militares. Gastos militares inda por riba para intentar facer frente a unha ameaza que non se pode eliminar nunca por vía militar. E, sin embargo, efectivamente, ti ahora poñías o exemplo do cancro, pero podemos pensar en esas cuestións sociais, políticas e económicas que antes mencionaba, que a xente poida comer 3 veces ao día, que a xente poda falar libremente do que pensa, que a xente poda moverse libremente a onde quera. Bueno, pois, ese tipo de cousas, se coidáramos dese tipo de cousas, faríamos como mínimo, faríamos moitísimo máis difícil ese proceso de radicalización que, como dixen antes, pode levar a xente a pensar que non teño nada que perder e pola vía violenta é a única forma que teño de poder mellorar a miña situación. Logo, dende ese punto de vista, podemos ver que, en lugar de atender a esos síntomas visibles dos desequilibrios que hai, se atenderamos ás causas estruturais, se atenderamos claramente apostando pola xente, non somente pola seguridade do Estado, pola seguridade de intereses xeoeconómicos e xeopolíticos, podíamos estar nun mundo máis xusto, máis seguro, desde logo e tamén máis sustentable. Asignaturas pendientes que temos, que son cada unha delas ben gorda. Temos que traballar nela, non? Supoño. Bueno, outro atentado moi grave que creo que temos que comentar aquí, desafortunadamente, bueno, é un que está sufrindo, en este caso non a sociedade oriental, pero máis a sociedade que vivimos aquí en España. Vamos a velo. Este atentado gravísimo, vale? Aquí temos a pizza de paella, a paella en lata e a hamburguesa de tortilla de pataca. Parádeme que os mato. Isto que? Isto
Isto ten que haber unha resposta antiterrorista ante isto, non? Arguiñano, hai que deso, Alguén ten que actuar. Alguén ten que tomar papel no asunto, porque non é normal. Bueno, temos cambiando de bloque xa, vamos a meter o seguinte vídeo. The look of love is in your eyes. The look your heart can't disguise. The look of love is saying so much more than just words can ever say. And what my heart has heard, well, it takes my breath away. I can hardly wait to hold you, feel my arms around you. How long I have waited, waited just to love you. Now that I have found you, you've got the look of love. It's on your face, a look the time can't erase. Be mine tonight. Let this be just the start of so many nights like this. Let's take a lover's vow and then seal it with a kiss. Bueno, temos un conflicto que xa leva unha tempada, Jesús, e eu quería comentar algo, porque, claro, xa casi 80 anos que a xeración dos nosos avós, dos nosos pais, nosa, posiblemente dos nosos fillos, se cadra dos nosos netos, siguen pelexando porque esta sinal que temos aquí ainda non caducou, vale? E Palestina libre é un eslogan, é unha frase que se repite moito, pero desafortunadamente a moita xente ainda non lle coi na cabeza. E eu pregúntome, Jesús, cando lle veremos un final realmente a isto? E, bueno, antes de continuar ca charla, por que non dicilo? Palestina libre. Dende logo, tema complicado onde os haxa, porque cando miramos a historia deste conflito despois de 6 guerras, 2 intifadas, unha violación diaria de dereitos humanos, de dereito internacional humanitario, de dereito internacional tamén, o que acabamos de ver ahora mismo é como en este último ano e medio directamente Palestina desapareceu da axenda. Non desapareceu o conflito. Israel non logrou o que buscaba. O que busca, basicamente, Israel é o dominio completo do territorio que hai entre o río Xordán e o mar Mediterráneo, a Palestina histórica. E depois desas 6 guerras, eles saben que non van ser derrotados, porque hasta agora, en todas as guerras, puderon gañar, pero tamén saben que por esa vía non van destruir nunca a resistencia dese pobo que ten un sono político igual que tiñan os xudeos no seu tempo de crear un estado propio para os que pertenecían á súa religión. Eso fai de Israel un país único no mundo. Hai países confesionais, non confesionais. Israel é un país feito pos que pertencen a unha religión e, por tanto, os que non están identificados dese modo, evidentemente non poden ser ciudadanos plenos de Israel. Pois ben, o asunto é ver como un conflito que, como dís, por diferentes xeneracións mobilizou moita xente ali, pero tamén en outros sitios, a día de hoxe está prácticamente desaparecido. E teño a experiencia, depois de moitos anos traballando nesta cuestión, de que antes falaras do que falaras,
que tuvera que ver co mundo musulmán, tan amplio como temos visto, aos 5 minutos estábamos falando do tema palestino. Hoxe en día podemos estar toda a tarde discutindo sobre calquer cousa que teña que ver co mundo islámico e non aparece Palestina, porque desgraciadamente hai un interés claro en que ese tema quede oculto. Un interés no que hai, evidentemente, responsables principais. Temos a Estados Unidos, que é o único actor que hoxe en día ten a capacidade real para influir nos actores implicados no conflicto para que cheguen a algún tipo de acordo que sea mínimamente, que permita mínimamente acomodar as exixencias e as demandas de uns e de outros, pero non ten ningún tipo de vontade política. Temos un Israel que con unha estrategia clara de feitos consumados vai tomando cada vez, basta con ver estes mapas, vai tomando cada vez máis territorio. É dicir, se partimos dunha realidade que ao final da Segunda Guerra Mundial mostraba claramente que en torno a un 70% da población da Palestina histórica eran palestinos, en torno a un 92% dos títulos de propiedade da terra estaban en mans de palestinos, a donde vamos é a que en 1947 a recén creada ONU acaba aprobando un chamado plan de partición que establece que o 56% do territorio queda nas mans dos xudíos, que pouco tempo despois declaran o seu Estado, e o 44% nas mans dos palestinos. Cando dixeron que o criterio fundamental para facer ese reparto era a demografía. Pois non cadra. Se eran 70-30, de onde sale o 56-44? Bueno, pero cando tes un bo padriño, como era o caso dos movimento sionista con Londres apoiando, pois explicas moitas cousas. A partir de aí, con esa estrategia de feitos consumados, violencia incluída diaria, podemos ver que nos vamos acercando, espero que nunca, pero vámonos acercando cada vez máis a ese mapa da dereita no que todo quedaría nas mans de Israel. E, desgraciadamente, o que me resulta máis preocupante ahora mismo é os palestinos están sendo claramente olvidados por todos. Están nunha situación de inferioridade ben clara, non que non somente a Unión Europea, por moito que berre, non fai nada práctico para resolver o asunto, sendo o principal socio comercial de Israel tamén, sino que os propios países árabes teñen ahora mismo esquecido xa o asunto. Os propios árabes? Sí, porque estamos vendo como a partir dos chamados acordos de Abraham, non deixa de ser un sarcasmo tamén o nome, Israel está conseguindo a normalización de relacións con algúns países árabes. Todo eso baixo a presión de Estados Unidos, pero por moita presión que falemos de Estados Unidos, eso non excusa en ningún caso que hai gobernos árabes hoxe claramente entregados a esa historia e esquecendo, polo tanto, o apoio á causa palestina. Vemos a Marrocos, vemos a Bahrein, vemos a Emiratos Árabes Unidos. Se non chegamos a Arabia Saudí é simplemente porque Trump non gañou as eleccións. Se Trump seguira de presidente en Estados Unidos, estou seguro de que hoxe en día Arabia Saudí xa tendría recoñecido tamén a Israel prácticamente, Sudán exactamente igual. Por tanto, Exipto e Xordania xa recoñeceran anteriormente. Por tanto, estamos vendo como os países árabes están olvidando tamén o apoio á causa palestina. En definitiva, volvo outra vez a Estados Unidos. Estados Unidos é o líder mundial, para ben e para mal. Eles teñen a capacidade, se quixeran presionar, para conseguir que se sentaran á mesa palestinos e israelíes e chegar a algún tipo de acordo que fora, xa digo, sustentable para uns e para outros. Estamos ante a última oportunidade. Pero o que podemos ver é como Estados Unidos, con republicanos ou con demócratas na Casa Blanca, manteñen o vínculo con Israel de forma clara e non teñen problema en quedarse sós no Consello de Seguridade da ONU, que é o máximo órgano de xestión de temas de seguridade no mundo, para evitar que poida haber algún tipo de castigo a Israel en calquer sentido. Termino. Hai invasión de Afganistán, hai invasión e ocupación de Irak. A de Irak foi formalmente para intentar restablecer a soberanía de Kuwait, que foi invadido por Irak. Israel ten invadido Exipto, Xordania, Líbano, Siria, e ten ocupado o territorio palestino dende o ano 67. Esas son claras, inequívocas violacións de dereito internacional. E, sin embargo, xa non se trata de que non houbera hasta hoxe ningunha operación militar para obligar a Israel a retirarse desos territorios, e que tampouco hai sancións económicas, nin diplomáticas, nada. Por tanto, se Israel faite esa idea, ainda que che quede moito, fai a idea que tes 70 e pico anos,
e que levas desde pequeno facendo o que che dá a gana sin que nadie che poña límites. Como se pode esperar que cando teñas 70 e pico anos vayas ti a reflexionar dicindo non me podo comportar así? Bueno, pois Israel é un neno mimado que leva 70 e pico anos facendo o que quere, entendendo que non hai consecuencias a nada do que faga. Por lo tanto, faise cada vez máis difícil dar volta a esta situación. Entendo. Aí podemos ver como se foi reducindo o territorio palestino, foronlle movendo os marcos aí, Mira eso, aí xa, seguimos así, vai acabar como padrón. Está pequeno. A verdade que é un problema. Bueno, Israel non só atacou a Palestina, tamén atacou a Europa, en 2018. Non sei se vos acordades, Eurovisión. Aí o temos. Quita. Vale. Nos chegou, gracias. Bueno, 2018 é o que hai, outra época. Curiosamente... Ten en conta que cando pasaba eso, cando lle deron o premio de Eurovisión a Israel, era no mesmo momento... Ao mesmo momento que... Curiosamente, esta canción fala contra o bullying. É unha discriminación contra... cuidado co bullying, que é un problema o bullying. Ao mesmo tempo... Ese é o asunto. Estaban bombardeando Gaza. Sí, coherencia. El bullying con bombas no cuenta. ¿No sabía usted eso, señor? Bueno. Insultos mal, bombas bien. Bueno. Ya comentando esto, vamos a ir pechando o bloque. Porque, evidentemente, hai que seguir manifestándonos, hai que seguir protestando para defender a causa palestina. Pero non é o primeiro que se fixo porque... Tamén se começaron cunhas revoltas fai unha década. Vamos a verlo. Diana, Egyptians have defied the police and taken to the streets in what they're calling... Poco después, las protestas de la llamada Primavera Árabe derribaron su primer objetivo político. El autócrata tunecino Sin el Abidine Ben Ali fue forzado a dimitir y huyó a Arabia Saudita. En Egipto, los disturbios derrocaron a Hosni Mubarak, que llevaba 30 años en el cargo. Las protestas antigubernamentales tuvieron eco en el resto de naciones árabes. Si hablamos de Libia y también Siria, son algunos de los países que vieron o viven en todo caso estos procesos convulsos, enmarcados en la llamada Primavera Árabe y que se caracterizan por periodos de inestabilidad en los que ha tenido participación el gobierno estadounidense. Temos as primaveras árabes, unha forma de protesta que comezou alá por principios dos anos 10. Claro, que significou isto? Que houve detrás desto, Jesús? Estaban fartos. Estamos falando de poblacións fartas de insatisfacción de necesidades básicas, fartas de violación dos dereitos máis básicos por parte dos seus propios gobernantes. Por lo tanto, en todos os casos, foron revoltas que significan, desde o meu punto de vista, varias cousas. Fíxate, por un lado, é un fracaso da Al-Qaeda. Al-Qaeda levaba xa a esas alturas 30 anos intentando botar abaixo un goberno do mundo musulmán en xeral, do mundo árabe máis en particular. Ningún goberno árabe caeu porque Al-Qaeda fixo nada por facelo. A xente que salía á rúa en esos países non saían gritando Alá es grande, o Islán é a solución aos nosos problemas, non. Salían pedindo dignidade, liberdade e traballo. O mismo que podíamos pedir nós en moitas ocasións vivindo situacións deste tipo. Por outro lado, aínda que había cuestións moi puntuais que podíamos definir de cales foron as chispas que fixeron poñer en marcha esa mecha, a realidade era eso. Estaban fartos, era un basta ya, xa está ben, non queremos a ningún de vos aquí, porque entendían claramente, eu tive unha oportunidade personal de estar en Túnez na semana na que caeu Ben Ali e de estar un mes despois na semana en que caeu Hosni Mubarak en Exipto. Non tuve nada que ver, pasaba por ali... Sospeitoso, Jesús. Tocábame... Chamada CIA! Tocábame analizar o que estaba a pasar ali. Era impresionante, o sea, xente da miña edad e aínda maior que eu
chorando porque non podían supoñer que iban a vivir o momento en que o dictador iba a desaparecer. Por lo tanto, foi un momento dunha esperanza impresionante, pensando que as cousas podían cambiar por fin ali. E pensando tamén que estaban facendo aquilo que os gobernos occidentais estaban pedindo desde hai moito tempo. Poñeos en marcha, botad a esa xente, aspirar a algo millor. Iso que estaban esperando os sirios, entre outros, cando se puxeron en marcha no arranque do ano 2011, entendendo que o Occidente iba a ir ali a botarlle unha man para precisamente promover máis democracia, máis desenvolvemento, máis benstar. Están esperando por nós. Están esperando por nós porque hai que ter en conta que desos 22 países árabes que antes mencionábamos, falamos de Túnez, Exipto, Yemen e Libia. Son os únicos 4 nos que o dictador desapareceu. Boa noticia, pero os outros 18? Porque depois está Siria, que era o 5º, pero en Siria non chegou a caer. E ahora mismo hai un dictador xenocida, Bashar al-Assad, que vai ser readmitido novamente no escenario internacional. E temos un golpista en Exipto. O Occidente di que non se pode recoñecer gobernos golpistas. Al-Sisi é presidente de Exipto porque dou un golpe de Estado que abortou un proceso político que estaba en marcha que non sabíamos onde podía chegar. E todo o Occidente apoiou Al-Sisi. Al-Sisi recibímolo aquí en España e en outros países dándolle as gracias por librarnos do Islam radical que podía ser unha opción. En definitiva, o Occidente non estuvo á altura das circunstancias, deixamos outra vez sós a esa xente que estaba pedindo algo tan básico como, xa digo, liberdade, traballo e dignidade, e así estamos a día de hoxe, porque a día de hoxe Yemen é un non país, Libia é un non país, Exipto con un golpista ao frente e Túnez, que era o que nos quedaba como única esperanza de que finalmente todo isto podía desembocar en algo positivo, pois xa se acabou a esperanza porque desgraciadamente hai tamén outro autogolpe dado dende o poder polo presidente do país. Por tanto, a día de hoxe o mundo árabe musulmán e o mundo árabe máis especificamente sigue estando cas mesmas asignaturas pendientes que tiña antes. Esa primavera árabe está confrontada hoxe en día a unha contrarrevolución. Hai unha contrarrevolución hoxe en marcha liderada basicamente polo réximen saudí e polo réximen dos Emiratos, co apoio occidental, porque seguimos apostando non pola xente do país. Nunca fomos a Afganistán polas mulleres afganas. Nunca fomos a Irak para que os iraquíes pudieran vivir mellor. Fomos ali porque está o petróleo, porque está o gas. E fomos ali, polo tanto, para estabilizar. E un bo dictador pode estabilizar o seu xeito un país durante o tempo que dure. Por tanto, o Occidente volveu a apostar polos dictadores a un coste que supondrá que dentro desos 20 anos nos que estaremos celebrando outra vez o Amal, o Festival Amal, seguirán moitos destes problemas, desgraciadamente, se non cambiamos radicalmente de comportamento. Pois sí, non? É curioso que todas estas revoltas comezaron pola subida do prezo da fariña en Túnez, que foi como a chispa que dinamitou toda a revolución. E, bueno, aquí cando nos suben o gasoil e o super e todo, pois subimos unha story e decimos que mal está isto, Vamos xogar ao Fortnite, non? Iso é algo que temos que preguntarnos como individualmente como sociedade. Pois sí, non? Tanto individual como en colectivo. Bueno, xa para ir resumindo, para ir pechando esta charla que tivemos hoxe, claro, ao final, cal é a relación que hai entre España e o mundo árabe, non? Porque para moita xente o mundo árabe non deixa de ser, pois, baixarse ao moro, non? Que dicen, a porté. Cal vendría ser do bon, do fuerte. Sí, evidentemente hai unha visión que algúns teñen desta historia que haría ver que de aí non pode vir nada ben, nada bo. O sea, que todo o que nos pode vir da nosa vecindade máis inmediata, no noso caso como españois, do Magreb, empezando por Marrocos, evidentemente, ten que ser malo por definición. E mentras estemos con esa mentalidade, mentras non entendamos que o noso desenvolvemento depende basicamente do desenvolvemento dos que están ao noso lado, que a nosa seguridade depende tamén da seguridade dos que temos ao lado, non entenderemos nada. O sea, para min, o máximo que podo chegar a pensar é como movernos por puro egoísmo intelixente. Quero decir, ti que prefieres vivir nunha casa, ti vives no segundo A, ti que queres que o veciño do segundo B, e pono en términos de países, España, Marrocos e outros, ti que queres que o teu veciño do segundo B coma 3 veces ao día ou que non coma 3 veces ao día?
co temor de que cando salas do ascensor podache roubar a comida ou cando salas da casa poida entrar na túa casa a roubarche o que sea ou que che clave un cuchillo cando sales pola porta. Eu prefiero ter un veciño que coma 3 veces ao día, que se sinta seguro, que se sinta con un nivel de bienestar adecuado, porque dese xeito a miña seguridade non o fago por el, fago por min. Por tanto, dame igual se me caen simpáticos ou antipáticos os meus veciños. O asunto é que por meu egoísmo interésame que teñan as súas necesidades básicas satisfeitas e a súa seguridade tamén garantizada. E, por tanto, eso, solamente con eso xa poderíamos levar un cambio radical de como tratamos, como percibimos e como tratamos a esos veciños que, xa digo, se vamos á xeografía, podemos poñerle nomes, empezando por Marrocos e todos os demais que temos polo sur. Efectivamente. Bueno, Jesús Núñez, creo que te vou ir despedindo. Un placer terte aquí. Moitas gracias por acompañarnos a tamén estar colaborando no Festival do Amal. Desde logo coñeces, creo que controla bastante do... Por lo menos o do kebab, espero que quede máis ou menos claro. Jesús Núñez, moitas gracias. Un placer. Hasta logo. Hasta logo. Canto se aprende, con estas persoas que saben de verdad. Bueno, eu a verdade é que hoxe aprendín bastante, tuve a sorte de poder estar con Jesús e que todos xuntos coñezamos máis sobre o mundo árabe, pero, por suposto, bueno, vexo aquí xente árabe, tamén xente de aquí, de Galicia e demais, pero, por suposto, nós, que somos de aquí, pois non temos nada que ver co árabe. Non somos europeos, puros. Por exemplo, vamos a ver unha foto de unha persoa tamén de aquí. Estos son unha persoa europea, non a vedes? Hai ollos azuis, rubio. Isto é unha persoa como os suecos, igual que os suecos. Vamos a ver. Ostras, pero para, puxestes a mesma foto 2 veces. Ponme... Aí está, é que é o mesmo, non cambia nada. O outro ten a chaqueta azul, pero polo demais son igual. Sin embargo, non ten nada que ver, por exemplo, con unha persoa... Pero nada que ver, Non sei, pero isto, o blanco dos ollos. Que é isto? Ou, bueno, a mellor... Bueno, a barba, non sei, Bueno, igual sí, vale, igual sí que se parecen. Igual sí que temos rasgos físicos por toda a historia árabe que tivemos na Península Ibérica, pero, bueno, aparte dos rasgos físicos, non temos nada que ver cos árabes, non? Eu creo que non temos nada que... Vale, que a comida tamén está... Bueno... Isto é comida que introduxeron os árabes en España, dis? Berenxena, arroz, melón, citri... Bueno, da igual. A raíz, a parte da alimentación, da gastronomía e dos rasgos físicos, non temos nada que ver cos árabes, non? Eu creo que non. Absolutamente nada que ver. Bueno, a arquitectura tamén. Vale, ok. A parte da arquitectura, das mezquitas e demais, da gastronomía e dos rasgos físicos, non temos nada que ver cos musulmáns. Eu creo que non temos nada que... Bueno, o idioma tamén, xa verás tú. Esos palabras todos son árabes. O 8% do léxico español provén do árabe. Bueno, pero aparte da lingua, dos rasgos físicos, da gastronomía e da arquitectura, non temos nada que ver cos árabes, verdad? Eu creo que non. Madrid. Madrid foi fundada por árabes. E a palabra, claro, Madrid é unha palabra árabe, Madrid. A única capital europea de orixe e nome árabes. Non lle dixades a Ayuso, Igual se enfada. Pois mira, ao mellor sí que foi importante neste país o mundo árabe, a cultura árabe, moi especial da nosa civilización tamén. E tamén nos deixaron, por suposto, o Amal, este festival tan interesante, tivemos a sorte de ter aquí en Compostela, e que ao longo de toda esta semana vai haber seguindo a haber eventos, como a hoxe, de cine, de gastronomía, etc., para coñecer máis sobre a cultura árabe. Así que animo vos a todas e todos a que colaboredes e que participedes máis en eventos como este tan especial que temos a sorte de disfrutar aquí. Coa mesma, vou despedir. Moitísimas gracias a todas e todos por vir hoxe aquí. Agrado que aprenderades moito, como aprendín eu. A xente de arriba tamén. Iso,
Mantededes ao tanto e aprendede máis, que nunca está mal confundir. Ollo que teño un amigo que confundía Saddam Hussein con Jesulín de Ubrique. Pensaba que era, non sabes? Aí vai o chiste final. Moitísimas gracias a todas e todos.